Antes dixésteme que virades esas galas de televisión española, non? Sí. Entonces estou segura que viste esa gran final donde se dixía quen iba a ir a representar a España o festival. Seguramente notastes que había unha canción un pouco polémica, vaya que eu decía que me gustaba máis a que realmente elexiron, pero como é unha canción, non, elas non me deixaron, pero xa que é unha canción que me gusta moito, está incluída, por suposto, nese novo disco Cruzo los dedos, e hoxe tampouco podía faltar aquí. Así que chega o momento de dicirvos que non vos deixedes nunca, nunca, de darvos un abrazo. Abrázame. A tu alma hoy solo llueve dolor. Hoy el cielo se cae de tus manos, nada te puede hacer daño. Elige la puerta que te abre.